Ola. Hoxe, en o Museo a Porta Pechada, estamos ante a pintura sobre táboa máis antiga da arte galega. O retablo de San Acacio e os 10.000 mártires do Monte Ararat. Unha obra realizada cara ao ano 1400 para a igrexa do convento de Santa María de Belvís, en Santiago de Compostela. Nel, a través de tres rexistros horizontais, represéntase a lenda de San Acacio, un personaxe que era un xeneral romano ás ordes dos emperadores Adriano e Antonino, que tivo que acudir á rexión do Éufrates a sufocar unha rebelión á fronte de 9.000 soldados, os cales tiñan que loitar contra un exército de 100.000 persoas. Así, tras dous intentos errados de loita, un anxo se lle apareceu a Acacio dicíndolle que si él e os seus soldados se convertían ao cristianismo, malia esa importante diferencia no número das tropas, serían vencedores no combate. Así, isto é o que vemos representado no primeiro rexistro. A victoria definitiva do exército de Acacio fronte aos 100.000 soldados herexes. Rematada a batalla, o segundo rexistro trasládanos á cima do Monte Ararat, lugar ao que foron levados os 9.000 novos cristiáns por un período de 3 días, durante os cales os anxos ensináronlles os principios da súa nova fé, o cristianismo, ao tempo que os alimentaron con pan e viño, as dúas substancias que, durante a celebración da Eucaristía, convértense no corpo e no sangue de Xesús. Pasados os 3 días, Acacio e os 9.000 novos cristiáns foron reclamados á presencia dos dous emperadores, os cales obrigáronlles a rexeitar da súa nova fé, ao cal eles opuxéronse. E por este motivo foron condeados á lapidación. Pero no momento no que as pedras comezaron a voar por riba dos 9.000 cristiáns, estas, sen golpealos, retrocederon ao lugar no que foran lanzadas, impactando naquelas persoas que as lanzaran. Tal e como aparece representado no terceiro rexistro. E ante este milagre, 1.000 soldados máis convertéronse ao cristianismo, dando lugar xa á cifra final dos 10.000 mártires, os cales foron condeados novamente, pero neste caso á flaxelación. E así, no momento no que ía comezar a tortura, produciuse un tremor na terra que fixo apodrecer as mans dos torturadores. E xa finalmente os emperadores ordearon que se lles infrinxiran os mesmos tormentos que sufrira Xesús durante a paixón. Así, foron coroados con espiñas, atravesados con lanzas e finalmente crucificados. Pois ben, hoxe sabemos que o retablo foi recortado tanto polos laterais como tamén pola parte inferior. Na parte inferior, sabémolo porque faltaría un cuarto rexistro no que estivese representada o martirio final, neste caso a crucifixión. E polos lados, se nos fixamos, vemos como entre cada un dos rexistros aparece unha franxa cun texto que nos narra en palabras, en letras, o mesmo que vemos nas imaxes. De tal xeito que os inicios e os finais de cada unha desas frases están recortados. Pero estes textos teñen tamén outra importancia, outra peculiaridade. O feito de que, en vez de estar escritos en latín, foron escritos no galego que se falaba nas terras de Compostela cara ao ano 1400. Así, xa para rematar, somente es queda convidarvos a que vos acheguedes aquí ao 6º edificio para que poidades gozar desta obra.